O segundo festival 17 graos Ribeira Sacra chegarase este verán a Chantada, con actuacións musicais e outros eventos culturais e gastronómicos que completan un cartel e unha intensa programación repartida en distintas localizacións da Ribeira Sacra. Este xoves foi presentado no embarcadoiro de Doade por parte da organización e tamén das institucións que colaboran, como é a Deputación de Lugo e os concellos nos que se desenvolverá do 27 de xullo o 5 de agosto. Un festival, digamos, máis que de calidade que de cantidade. Queremos trasladar unha imaxe da Ribeira Sacra asociada tamén a un público que busca propostas diferenciadoras, que busca outro tipo de modelos de ocio e que aquí engádense moitos elementos e moitas ferramentas para que o público poida sentirse plenamente agradecido ou plenamente identificado con un proxecto deste tipo, no que hai viño, no que hai gastronomía, no que hai patrimonio, no que hai música, no que hai un territorio que incluso para moita xente galega está por descubrir. De Vacas e artista convidado e Holly Miranda son as propostas musicais que o Festival 17 Graos Ribeira Sacra traerá a Chantada o 29 de xullo. As primeiras estarán na Praza de España e Holly Miranda actuará na adega Vía Romana. Contamos este ano con 22 artistas que se van distribuir por todos estes espacios, con 12 escenarios que tenemos na Ribeira Sacra, con máis de 3.000 personas que van a disfrutar destas actividades e que creo que, aparte do que vai a ser o impacto económico, porque tamén está asociado a que cada persona, é dicir, no ano pasado de cerca de 2.000 personas que visitaron o festival, ao redor de 70% era xente, público foráneo, co cal cada vez que unha entrada do festival venga un público forano, iso quere dicir que vai a vir aquí, que vai estar 3 días, que se vai aloxar en casas de turismo rural, en hotéis, que vai estar consumindo en restaurantes, co cal creo que é un modelo de festival tamén que ten moito impacto a nivel territorial, porque non se concentra, como normalmente son os festivais, un único escenario. O festival divídese en 2 fins de semana con conceptos diferenciados, experiencias musicais para sentir o territorio e directos exclusivos en espazos patrimoniais. A programación inclúe concertos no Parador de Monforte, no Miradoiro de Santiorxo, no Castelo de Castro Caldelas, no Parador de Santo Estevo, na Praza de España de Chantada, así como visitas guiadas aos concellos e ás adegas da zona. Este ano o cartel contará coa participación de grandes grupos e artistas como Coque Maya, Elvis Perkins ou Morgan, entre outros. Ademais, os asistentes terán a posibilidade de disfrutar de experiencias irrepetibles e gozar da diversidade gastronómica, vitivinícola e paisaxística co que contamos na Ribeira Sacra. Para rematar, só agradecer aos organizadores e aos concellos que colaboran con esta cita, que se permita que este certamen cultural teña lugar nun entorno privilexiado e en lugares tan emblemáticos que merecen ser coñecidos. A Deputación de Lugo achega máis de 24.000 euros a esta cita. Outra parte virá dada polos concellos e a venda de entradas. Neste momento xa se venderon o 70% dos abonos do festival. Os interesados en mercar as entradas dos diferentes paquetes por días que se ofrecen pro evento poden facelo a través da web www.festivalribeirasacra.com. Está moi interesante de ver un festival tan grande, bueno, con inversión das institucións e tal, que queren xuntarse para ter propostas musicais diferentes. Eso é super genial. Sí, parece moi guai. Espero ter tempo tamén de ver as outras actuacións. Son moi contenta de ser invitada, de eso, claro.